Moita atención, sobre todo, pois, submarinistas ou persoas que vayan coa súa caña a pescar calquera día da semana, porque a partir do mes de xaneiro veñen cambios importantes, incluso ata surrealistas, poderíamos dicir, porque van a ter que, nunha aplicación, dar conta das súas capturas. Bernardo, como vai isto? Sí, o Ministerio de Agricultura e Pesca lanzou a consulta pública, Rocío, esa nova aplicación para rexistrar as capturas por parte dos pescadores deportivos e declarar as súas capturas a través dela. Como sería o seu funcionamento? Imos velo, porque esta aplicación ten como obxectivo mellorar o control da actividade. Sería a partir do 10 de xaneiro e a aplicación chamase Pescarrec. A novidade principal é que haberá que rexistrar cada xornada de pesca indicando datos como a especie capturada, o peso, o número de exemplares, se liberan ou non e a zona e modalidade de pesca. Un exemplo: pesquei unha lura de 67 gramos ás 16:36 da tarde deste luns 10 de novembro, pescada no espigón de Malpica, arte con potera. E atención, mesmo cando non se capture nada, tamén será obrigatorio facer esa declaración en branco. Hoxe non pesquei ningún muxo. As especies afectadas serán aquelas sometidas a protección especial, con cotas europeas ou sobre as que os científicos determinen que a pesca recreativa ten un impacto significativo negativo. Aínda non existe unha listaxe oficial destas especies, algo que preocupa tamén o sector. Ademais, nas reservas mariñas, todos os barcos deberán levar un sistema de xeolocalización fixo ou móvil para mellorar a vixilancia. Agora xurde un mar de dúbidas entre o sector sobre como empregar esta nova ferramenta e queremos saber como acatan os nosos pescadores recreativos esta nova norma. Rocío. Pois acátano un pouco abrumados, Bernardo. Por eso non sei se quixemos vir aquí. Onda, Miguel. Moi bo día, Miguel, como estamos? Bos días. Bueno, un pouco preocupados, porque, a ver, isto que queren facer coa pesca recreativa, hai que pensar que a maioría dos pescadores deportivos son xente xubilada, xente maior. O tema do móvil non o levan moi ben, o de internet e tal, andar nunha aplicación a poñer que peixe pescas, onde o pescaches, os que pescaches e soltaches, e todo isto eu penso que non o van a levar ben. Claro, sobre todo por esa carga mellor burocrática, non? Nos hoxe, por exemplo, saímos agora do Pantalán a pescar neste barquiño, teríamos que rexistralo que non foi en terra, senón que foi en mar, non? Home, claro. Que estamos a pescar agora? Ti que estás aí a... Eu ando a ver se pesco algún choquiño, porque abriu a veda ahora hai pouco aquí para a zona de dentro da ría, e hai que aproveitar agora, a ver se entra algún. De momento entrou algo ou non entrou nada? De momento nada. Isto da pesca é así, non se pesca todos os días. É para pasar máis ben o rato. Evidentemente, e sobre todo, pois eso, como o seu propio nome indica, recreativa. Cantos kilos podes chegar a pescar se é que pescas? Só se poden coller 5 kilos en total, tanto se xan mezclados peixe, cefalópodo, dai non podes pasar. E despois tens que registralos agora coa lei nova, claro. Todo a peza que collas, tens que notificala, tens que medila, onde a pescaches, é así. Ti crees que quen máis vai afectar entón é sobre todo pois a xente maior, non? A xente maior sobre todo, porque hai xente maior que os móviles modernos non os entende, teñen móviles só para chamar dos móviles de antes. Como van facer esa xente? Entón, se van a pescar por pasar o rato, collen unha peza e lle veñen a pedir o tema este, que vai ser un furtivo, un home xubilado, que leva un peixiño para casa, para comer coa familia. A ver. Ademais, ti insistes en que na pesca recreativa non sempre somos quen de capturar algo, non? Home, claro, non se captura todos os días. Iso tes que dar con eles, tampouco podes ir todos os días, porque o tempo igual non acompaña, fai moito vento, ou chove, ou o mar está bravo, según a especie que vayas, a maioría das veces nada. Pois Miguel, moitísimas grazas por atendernos, vamos a quedar aquí con el, porque de momento ainda non temos que registralo, e a ver se cae algún choquiño, compañeiros. Grazas, Rocío. Claro, é que isto último que estaba dicindo era moi interesante porque creo que o único positivo que rescatan pois a xente que vai por ocio a pescar, non? Que isto vai a constatar que eles non supoñen un perigo pro medio ambiente, é dicir, que a maioría das veces volven de baleiro.
non? Sí, que é algo que levan dicindo moito tempo. Cal é o problema disto, Rocío? É que estamos abrindo un capítulo máis de como a burocracia ven a complicarnos a vida. Sobre todo porque Galicia é a comunidade con máis pescadores recreativos federados de toda España. Estamos falando de 50.000 persoas, que non son poucas, que van a ter que estar coa app aberta dicindo se pescan ou non. Non pesquei este día, a esta hora, en este lugar, non pesquei. Este día, esta hora, en este lugar, sí, este exemplar, e poñolle o peso, e poñolle... Ao final é complicar moitísimo algo que está ideado para o tempo de ocio destas persoas, que moitas son maiores de 65 anos, que agora van a ter incluso, estáse dando a posibilidade de ofrecer cursos para ensiñarlles como vai esta aplicación, que a propia comunidade elabore unha aplicación que sexa máis intuitiva, é dicir, Claro, pero jaleo que innecesario. aquí, Víctor? Porque isto falamos dunha normativa europea, decir que Bruselas obriga, non? A súa vez, o Ministerio de Agricultura obriga a todo o mundo a partir de xaneiro, pero isto que persigue, Víctor? A ver, a cuestión é verdade que hai moitísimas licencias de pesca deportiva, pero tamén é verdade que hai unha economía sumerxida bastante importante, non, neste sector, moi importante en Galicia. Entonces, a nivel nacional, a nivel europeo, ao que se tende é a controlar pues todos os sectores económicos, non solamente o da pesca, sino en todos os demais. Este é un exemplo delo. Que sucede? Que seguramente estean pagando aquí xustos por pecadores. Porque, claro, porque por sentido común, o que máis lle vai facer un home que pesca, non sei, pois un choco, unha robaliza. Claro, pero hai o que pesca un choco, unha robaliza, e o que pesca 15 chocos e 15 robalizas e non o declara e non avisa. Que é o que non vai a utilizar esta aplicación. Precisamente non vai a utilizar a aplicación, co cal... Pero postos a controlar, é dicir, por exemplo, que sei, meterlle man a pesca de arrastre ou aos cotas, non sei, é que isto ao final é amolar a xente que vai unha mañá pois aí a pasar o tempo, non? Vamos a ver, primeiro, o que fixa a normativa non pescou na súa vida. Seguramente nunca foi a pescar. E despois... Como suele ocurrir con este tipo de normativas. Efectivamente. E despois, isto é matar a cañonazos algo que se pode matar de outra forma. É dicir, si queres perseguir o furtivismo, xa tes as xentes que se encargan, entonces, a ver, non é normal ningunha persona que vai a pescar a un río, que o fai por diversión, que vai ao mellor con neto, e que leva unha báscula, unha cinta para medir, e se lle cai ao río o propio teléfono para... Non, é que totalmente. Por favor. Totalmente, porque ademais entendo que isto terá sancións aparelladas a partir do mes de xaneiro. Pablo, a ti isto que che parece? A mí me parece grandioso. Isto de que teñas que declarar que non pescaches nada e onde... E non pesquei nada no porto de Malpica. Bueno, fascinante. E despois, bueno, de momento é unha consulta do Ministerio, pero é unha consulta que é unha consulta de postureo, porque xa anuncian que en xaneiro do ano que ven... Vai ser imperativo. Vai ser imperativo. Imos camiño, en fin, de ser o país con máis normativas e máis prohibicións do mundo, porque dentro de pouco quedaremos postos na casa, non nos atreveremos nin a respirar, porque ou nos multan ou nos cosen a impostos. Todo está prohibido, todo está normado. Hai un exceso de leis galopante. E logo, como decía ben Patricia, pues das 50.000 licencias galegas de pesca recreativa, moitos son maiores, xubilados, isto afundarán esa fenda digital da que falamos claro, moitas xente veces, que non domina a tecnoloxía como para poder estar cunha app aí mentras está coa troita na outra man, non? E ademais que falamos dun sector que xa de por sí ten restriccións, algunha vez o falamos, é dicir, que non poden pescar máis dunha cantidade diaria. Isto é simplemente un amole administrativo, basicamente. E que a maioría da xente que vai a pescar, a maioría, cumpla a normativa e preocúpase se é moi pequeno de tiralo e todo eso. E claro, por eso digo eu que se tú queres atacar o furtivismo, non utilices eso. Primeiro, habrá moita xente que nin tan siquiera sepa o que é un app.